O BNG mostrou a súa disconformidade coa proposta do goberno local, que pretende levar nos próximos días a un pleno extraordinario a modificación da ordenanza que regula o catastro e subir así o tipo de gravame do 0,4% ao 0,5%. Segundo os nacionalistas, trátase dunha estrategia do Executivo de ir subindo pouco a pouco todos os impostos. Responde, como digo, unha estrategia do goberno do PSOE de Boiro que quere ir colándonos ao longo da legislatura a subida de impostos aos poucos. Quero recordar que xa fai uns meses subiron a taxa do cemiterio e agora no pleno que van a convocar esta semana, como digo, pois sube a taxa polo servicio da grúa, unha retirada dun turismo que antes costaba 55 euros, pois pasará a costar nada máis e nada menos que 100 euros. Pero neste pleno non sube só este imposto, senón que tamén vai a subir o IBI e o imposto sobre bens inmobles, o que todos coñecemos popularmente como a contribución. Sí, señoras e señores, o goberno do PSOE de Boiro vai a subir a contribución. E sobre os bens inmobles urbanos pasa do 0,4 ao 0,5. E dos rústicos do 0,4 ao 0,45. Que quere dicir isto? Pois isto quere dicir que, por exemplo, unha vivenda que pagaba pois 200 euros pasará a pagar 250 euros, que non é pouco coa que está caendo. Dende o BNG din que o goberno local intenta xustificar esta suba da contribución, botándolle a culpa á suba xeralizada da vida, cando non é certo. Ese debe, máis ben, segundo eles, a unha mala xestión e unha política do despilfarro. E o goberno quere xustificar esta suba da contribución, botándolle a culpa pois á subida das materias primas, dos suministros, dos servicios, cando a realidade non é esa. A realidade é que durante estes anos levaron a cabo unha política de despilfarro, remataron co remanente que había no Concello de Boiro e agora pretenden pois que paguen a súa mala xestión económica os veciños e as veciñas, e iso non pode ser. Os nacionalistas entenden que esta suba de impostos nestes momentos no actual contexto económico é inxusta para os veciños, aumentando así a carga fiscal para eles.